Unha vez máis cruzou varias liñas máis alá da indecencia o señor Feijó, un auténtico incompetente, insensible, coador, un soberbio, indigno presidente dun goberno que, ademais, por este caso, está imputado e está denunciado non por Alternativa Galega de Esquerda, sino pola Fiscalía e está admitida a trámite por un xuiz por prevaricación administrativa e está denunciado pola Fiscalía, ademais, por homicidio, por retrasar a dispensación dos medicamentos a uns pacientes. O presidente da Xunta de Galicia dixo, puxo en cuestión ese día a profesionalidade de todo o persoal sanitario, fundamentalmente dos médicos, a profesionalidade do fiscal que aceptou a denuncia de Batas Blancas e incorporou como propia e decidiu investigar, solicitar o xulgado de investigación de dous altos cargos do Partido Popular. Estes profesionais diron a cara responsablemente por defender a sanidade pública e a vida das persoas por riba de todo e ante dun goberno que, para ser o campeón do obxectivo do déficit, non ten escrúpulos para facer calqueira cousa. En primeiro lugar, informar que imos preguntar ao señor Núñez Feijóo sobre se considera que Galiza está na boa dirección cando no último ano emigraron case 50.000 persoas do noso país por motivos laborais. O impacto dun hipotético peche destas factorías tería consecuencias absolutamente nefastas na economía do noso país. Estamos a falar de factorías que contan con perto de 2.000 empregos directos e que xeran centos de empregos indirectos. Simplemente Alcoa San Cibrao representa o 30% do PIB da provincia de Lugo e esta situación, aparte das responsabilidades da propia multinacional, é, dende o noso punto de vista, consecuencia da ausencia dunha política industrial merecente dese nome por parte do goberno central e tamén do goberno galego. Cando un grupo da oposición que, de acordo co regulamento, no caso do grupo socialista, pode demandar o debate sobre a constitución dunha comisión de investigación, nos sempre admitimos ese debate. Sorpréndenos que o Partido Popular teña votado a favor cando o vicepresidente da Xunta de Galicia podría ter pedido a súa comparecencia na Cámara e non o fixo de maneira voluntaria. Ten que ser o PSDG o que solicite a súa intervención. E, aparte, tendo en conta que ese incendio de Fandicosta foi para nós, é para nós unha manifestación da descoordinación dos servizos de emerxencias da Xunta de Galicia e da mala xestión por parte do goberno galego neste tema. Despois de debatir a posible creación dunha comisión de investigación a solicitude do Grupo Socialista, debatiremos as leis, en primeiro lugar, do proxecto que modifica a coordinación de policías locais, en segundo lugar, a votación do proxecto de lei polo procedimento de lectura única, é dicir, que no mesmo pleno no que se debate se procede a súa votación para a súa aprobación deste proxecto de lei, que é o que aproba unha retribución de carácter extraordinario para os empregados do sector público autonómico de Galicia en concepto de recuperación dos importes efectivamente deixados de percibir na parte proporcional ao tempo de servizos prestados no período comprendido entre o 1 de xaneiro e o 28 de febreiro de 2013. Temos que denunciar que, obviamente, claro que queremos que se recuperen esas pagas extra, pero non é normal que estemos a falar de recuperar parte dunha paga extra de 2012 cando temos pendientes a 2013 a 2016 e esta, pois, segundo os anuncios da Xunta de Galicia, se tiña que ter recuperado xa a la polo 2013. Propomos, entre outras cuestións, que o Parlamento galego acorde defender a necesidade dun marco galego de relacións laborais, que os convenios sectoriais provinciais, autonómicos ou doutro nivel superior ou de empresa teñan prevalencia sobre os convenios de empresa e tamén sobre os convenios estatais. Propomos reforzar a garantía de ultraactividade ilimitada do convenio colectivo e propomos que os convenios sectoriais teñan a consideración de dereitos básicos, de xeito que ningún convenio de empresa poderá establecer condicións inferiores as determinadas polos convenios sectoriais de referencia. A iniciativa foi asinada, é a primeira que se registrou, a prensa deu noticia desta cuestión ao longo dos últimos días, foi presentada pola Asociación Galega de Familias Numerosas,
e o que pretende é que o Parlamento inste, neste caso ao Goberno do Estado, que rebaixe o IVA, polo que os coiros dos nenos, pagan un IVA ordinario, por lo tanto, o que piden é que se rebaixe. O Grupo Mixto nos corresponde unha proposición non de lei que vamos a levar unha proposición sobre os plans de xestión da rede Natura 2000 e nos corresponde tamén unha pregunta ordinaria ao Goberno que, como non, e un ano máis, chegando o verán, volveremos a insistir nos incendios, na prevención e, fundamentalmente, en esta pregunta, a situación de Seaga.